O Furby, as mascotas e o universo Barbie centran a lista de desexos da rapazada do Barbanza. Vai quedando menos para mañá do 25 de decembro, cando os máis madrugadores salten da cama para abrir os agasallos de Papá Noel, o personaxe vermello de Nadal que este ano vestirá moito rosa. Sí, a verdad que sí, síguese vendendo e a xente pídeo. Está... A ver, xa se vendeu sempre, eu dixen sempre, a Barbie é un clásico, é algo que todos os anos vas a vender Barbies, pero este ano notouse un repunte moi grande pola película, efectivamente, sí. Sí, a verdade é que este ano a raíz do estreno da peli de Barbie sí que notamos un repunte bastante grande respecto á venta das Barbies, tanto Barbies pequenas, relojes de Barbie, despois houve unhas casiñas grandes que tamén se venderon moi ben, e a verdade é que o tema da película sí que notamos un montón nas ventas. Sí, algo axudou, o que pasa que Barbie é un xoguete de toda a vida, que eu penso que, aínda que non houbera o filme, siga a seguir vendendo igual. E que o éxito do filme de Greta Gerwig protagonizado por Margot Robbie acaparou a ollada da rapazada. Que notamos, pero pásanos sempre porque estamos cerquiña do cine de Ribeira. Entonces o que nos pasaba era que a xente salía do cine e viña á tienda preguntando pola Barbie e acababan levando as muñecas Barbie cando salían as nenas do cine cos seus pais, sí. Buscando, sobre todo, unha sorpresa. Ui, a sorpresa, hai unhas Barbies que as meten en auga e cambian de color, e se aparece a muñeca... Bueno, claro, non sabes cal é a que che toca hasta que a metes en auga. Esas quizás sean as que máis tirón teñen. A boneca de Mattel comparte cartel este Nadal con animais. O tema das mascotas, os animalitos e todo eso, suelen ser os máis solicitados. Este ano, por exemplo, houve o forno este que foi viral, que faz unha masa, o metes no forno e se convierte nun peluche, se a verdade é que voou. Despois tamén os caldeiriños das pócimas, que tamén é iso, para facer unha mezcla e que che sala a mascotiña tamén se... En líneas generales, o que máis se vende e máis o que primeiro se agota son as cousas de tele. E os clásicos como a mascota digital Tamagotchi, que este 2023 segue sendo un obrigado na lista de agasallos, ao igual que o Furby. Por exemplo, o Furby, que volveu outra vez, está petando fuerte, nos máis pequeniños o perrito Bluey, que xa o ano pasado foi un boom, pero este ano hai máis cousiñas e sigue a patrulla canina, e despois, a ver, na media edad, a partir de 6 e 7 aniños, quizá os superheróis. Sen esquecernos da funcomanía, eses bonecos cabezóns que son un reclamo sobre todo para os adultos. Chamámolle nos a fanzone, que é todo Funko Pop e manga, que incluso adultos, ou xoguiños de mesa que veñen destinados kidults, que é nenos e adultos. Que tamén buscan xogos de mesa nestas celebracións invernais, onde o vintage volve petar as portas con noves dabondo coñecidos como Jumanji, a herencia de tía Ágata ou o Monopoly. Monopolis, os Cluedos, o Quién es Quién, esos son xogos que se venden sempre, mas son xogos que se venden ao largo de todo o ano. E pese a inflación deste 2023, o consumo mantense. Sí se nota o tema de inflación, porque non é o de antigamente, pero bueno, venta sempre hai. O tema dos precios non notamos, sí que hai cousas bastante específicas, sobre todo en proveedores xa máis grandes, que sí que podemos notar algo máis a subida dos precios, pero non foi unha cousa desmesurada. Os axudantes de Papá Noel, que poden chegar a gastar de media uns 50 euros, adiantaron este ano os pedidos de decembro. Sí, nós os últimos anos notamos que xa desde o verán, desde o mes de agosto hai xente que xa empeza a coller cousiñas, bueno, para que despois se lle faga menos pesado o mes de decembro. Este ano o que notamos foi que a xente que se adiantou moito. Nós normalmente empezamos a notar o movimento das navidades na semana do Black Friday e así, pero este ano xa como que empezaron bastante antes. Entonces xa non é tanto mogollón en diciembre, sino que xa está un pouco máis repartido. Agora só queda agardar que esa carta cos pedidos chegara ao Polo Norte sen problemas e os nenos e nenas que foron vos este 2023 reciban a súa recompensa.